A plataforma en defensa da ría de Arousa non cesa na súa loita para velar pola saúde medioambiental da ría, un espazo no que a produtividade se viu reducido nos últimos 20 anos en máis dun 50%. Ante esta situación e ao non ter contestación por parte da Xunta de Galicia, a plataforma diríxese ao presidente Rueda exixíndole que se reúna con eles para tomar medidas. O malestar que existe na ría de Arousa e a pasividade da Administración en relación a resolución dos problemas, dos graves problemas que están producindo un debalo productivo histórico no conxunto da ría de Arousa. Nun escrito mandado a Rueda, ademais da reunión, as exixencias da plataforma baseanse en 3 puntos. O primeiro, a rexeneración total da ría. Senón, en vez de solicitar xa, temos que exixir que a nosa ría a resuciten por culpa de que nos fai falta unha rexeneración total de toda a ría, porque somos miles de traballadores directos e outros miles indirectos. Estamos abandonados totalmente pola Administración. O segundo é a eliminación de todas as verteduras. Tamén exigimos totalmente o control de todos os vertidos que hai por toda a ría, porque é o que dixo a miña compañera antes, estámonos xogando o futuro de moitas xentes e non nos fan caso. Non nos fan caso, son moitas familias que viven desto. E o terceiro é a creación dun plan de orzamentos en investimentos na ría. O que non podemos estar é ano tras ano, como ben dicía a miña compañeira, a patrona de Vilanova, que estean facendo parches para dicir que fan algo. Dunha vez por todas teñen que poñer en riba da mesa un orzamento anual de investimento nesta ría. Dende a plataforma consideran vital realizar xa tanto a rexeneración como o control das verteduras ou, polo contrario, a ría continuará perdendo produción e serán moitas as persoas que teñan que abandonar os seus traballos e o seu principal sustento de vida. Agardan que a Xunta responda ás súas peticións e comezar a traballar na solución dun sector vital na ría de Arousa.